dos postos de traballo a Alcoa. Foi esta voceira a que levou esa proposta de resolución, esa terrible voceira. Mire, señor Tahoces, a nos nos están vendo agora mesmo os comités de empresa. E vostede me pode decir a min que Zapatero, o bipartito, foi malísimo. O problema é que os traballadores non comen das súas palabras. E o problema é que eles tiñan uns compromisos co Partido Popular que agora incumplen. Agora incumplen. Contestoume, como lle deu a gana, eu por lo menos lle agradezo a resposta, aínda que non me convence, da licitación dos 13 bloques a 8, o primeiro punto, non as 4 preguntas que lle formulamos. Os compromisos que tiña o Partido Popular, aínda que me acaba de decir, o meu compromiso radica en votar unha proposta de ARE que é defender os postos de traballo. O problema é que eu non son idealista, son materialista, señor Tahoces. E movendo o nariz, claro, movendo o nariz, non se manteñen os postos de traballo da Alcoa, señor director xeral. Ten que facer algo a Xunta de Galicia. Sabe o que lle dixo na última reunión que tiveron antes de agosto os seus xefes políticos da Consellería ao Comité de Empresa? Que non podían facer nada. Vostedes falan moito con os responsables, como acaba de decir, da rede eléctrica española e coas empresas do sistema. O problema é que non teñen falado ni cos comités de empresa, nin tampouco que saibamos coa dirección da Alcoa, a pesar de que o comité deulles incluso algúns contactos respecto da empresa. Por tanto, señor director xeral, vostede está aquí para facer algo. Non só para decirnos que votou unha proposición de AGE. E a cuestión está, señor Tahoces, que a día de hoxe perigan os 600 postos de traballo. É certo que no ano 2012, como coincidía en campaña electoral, o señor Feijó, igual que fixeron co sector naval, o señor Feijó, máis o señor daquela, alcalde da Coruña, Negreira, daquela si moveron, si se moveron, porque estaban os traballadores bombardeando os mítines do Partido Popular, cosa que voltarán a facer en breves, señor director xeral. A cuestión está, cale a situación despois da poxa para esta empresa? Non lo pode dicir, é consciente vostede o que vai pasar? Pode dicirnos se vai haber un plan industrial para Alcoa e saber exactamente que vai pasar en cada centro? Imos telos ou non, señor director xeral? Porque ata o sei eu son como vostede licenciada en Dereito, pero non é a miña temática esta, e ata eu mesma lendo a prensa sei o que hai con Alcoa perfectamente, e o que sei é que as súas obrigas como director xeral e as do conselleiro están incumpridas. O primeiro que ten que facer un conselleiro é rapidamente xa poñerse en contacto co comité de empresa, que para eso están chamando á porta. E en segundo lugar, dar alternativas. E en terceiro lugar, que é a primeira, cumplir as súas promesas. E as promesas non era que a empresa tivera que someterse a unha subasta, a unha poxa... Ten que rematar, señora Díaz. Remato, señora presidenta. De cada ano, señor Tahoces. Esa non era a proposta. Porque vostede sabe como a min que efectivamente ese sistema é inviable para unha empresa. E mire, respecto dos grandes consumidores de enerxía, eu son de Ferrolterra, Aínda que só seña por panorama paisaxístico, sé perfectamente que empresas son grandes consumidoras aparte de Alcoa. E volvo a empezar como empecéi. Vostedes están pola pasiva defendendo as grandes eléctricas e, dende logo, deixando de actuar para que morra un sistema que para nós sí que é importante, señor Tahoces, porque non é que non vayamos a ter os 50.000 postos de traballo, que grazas ás súas políticas seguimos en senda descendente, señor Tahoces, e de verdade, non se sei consciente de que esta empresa periga. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Xa para pechar esta pregunta, señor Tahoces, ten a palabra. Bueno, grazas, señora presidenta. Mire, eu tratei de respostarle ás preguntas nidiamente. Os compromisos da Xunta de Galicia, os compromisos foron cumpridos puntualmente. 4 compromisos que foron cumpridos. Agora, o conselleiro dixo aos traballadores, o ten dito aos traballadores, o ten dito no Ministerio, o ten dito na Unión Europea, de que é necesario que a poxa evolucione para dar unha maior estabilidade nos prezos eléctricos para os consumidores electrointensivos. En eso se está, señoría. Neso se está, traballando arreo precisamente para conseguir a viabilidade non só de Alcoa, señoría, que está moi ben, pero nas políticas públicas non hai que establecer parcelas, hai que ter unha visión de conxunto. Entón, nós estamos traballando naturalmente para Alcoa, pero a vostede que lle parecería si Elnosa, si Celsa Laracha, si Finsa,
si Megasa, si LG Carbón, perderan efectivamente a cuota de interrumpibilidad. Mire, a nosa política é unha política integral e integrada. E nos estamos tratando e traballando, señorías, para conseguir que o noso modelo enerxético sexa cada día máis eficiente económicamente, máis sostible medioambientalmente e máis xusto socialmente. O espero que vostede e o resto de grupos parlamentarios nos axuden. Este é o noso objetivo. Estos son os nosos compromisos. Isto é o noso traballo. O noso traballo é que Alcoa Coruña está traballando, que Alcoa San Cibrao está traballando e que nos non vamos a cejar no noso empeño para que estas empresas sigan traballando. Fíxese vostede, ata tal punto é o noso compromiso que son